Satisfacción e ledicia no seo de Cáritas Parroquial de Ribeira, despois de comprobar que o número de familias atendidas ao longo do presente ano, a piques de rematar, se achegou ás 133. Unha cifra que se sitúa nos seus mínimos históricos, lonxe dos peores tempos da crise, na que se chegaron a superar as 300 familias atendidas. Baixamos moitísimo, eu penso que estamos nos mínimos, en 39 anos que levo en Cáritas, estamos en mínimos. Atendemos a 133 familias, cando estuvemos en 300 e pico, nos momentos máis duros da crisis, e o ano pasado ainda, 170 e pico, non? Nos detectamos que as conserveras especialmente tuveron un traballo extraordinario durante este ano e que hubo moito empleo, non? Aínda así, dende a entidade din que queda moito que facer, polo que seguen a traballar arreo para axudar ás persoas que máis o necesitan. Neste sentido, dende Cáritas destacaron o traballo que ven realizando nos últimos meses a súa educadora social, principalmente co colectivo xitano. Veñen os pais, viñeron os abuelos, agora veñen os fillos, entonces nós vimos a necesidade de que esas rapazas que viñan con igual fillos, xa con 17 ou 18 anos, pois que non podían seguir o mesmo ritmo. Entonces decidimos pois contratar esa educadora social. En principio, 5 personas das que ela está atendendo xa colleron traballo. O sea, polo menos buscaron. Un porcentaxe de que pode chegar hasta o 25% dos nosos participantes pois estaban unha pobreza cronificada, non? A nivel familiar. Teresa falaba de xente moi xoven que estaban entrando en esta dinámica de estar aí ao borde do precipicio, non? De cara ás datas de Nadal, a entidade seguirá a desenvolver as súas campañas habituais, como é o caso da recollida de alimentos, coa que colaboran empresas e tamén supermercados.